Buenos días a todos. Para mí es un placer como alcalde darle a benvida aos Reis Magos de Oriente, Melchor, Gaspar, Baltasar. Agradecemos a vosa visita e que os Reis Magos nunca lle fallan a Monterrey, a pesar das dificultades, lo que estamos pasando desta terrible pandemia que estamos atravesando, pero os Reis Magos sempre cumplen con Monterrey, o cual é motivo de agradecimiento. Moitas gracias e eu creo que merece un aplauso. Decimos que eran as estadas por nosos menos e nenas que se portaron moi ben. Tuvieron un comportamento exemplar nestes casi 2 anos de pandemia que levamos. Merecen o máximo, merecen que traigades todos os agasallos posibles, todos os regalos posibles, merecen. Tuvieron, como dicen, un comportamento exemplar, cuidando eles, cuidando da súa familia, o cual tamén é un motivo de estar orgullosos do seu comportamento, dándonos un exemplo incluso a nosos maiores, non? É por iso que eu tamén pido un aplauso para todos os nenos e nenas do Concello de Monterrey por o seu comportamento exemplar durante esta pandemia que estamos a vivir. De acordo, un aplauso. Sacamos maiores tamén temos que pedir nas estadas permitirem que nós tamén fagamos unha petición, non? De que neste ano que entra, pois que haxa moita saúde para todos, que é o máis importante. Sin saúde non hai nada, non? Entonces, pois pedir esa saúde para todos. E nada máis, feliz Día de Reis para todos, pois un día moi bonito, e nada máis, feliz ano tamén para os Reis, para felicitar os anos. E a continuación vamos a proceder a entrega dun dos premios do concurso de Belén, que foi para a Asociación de Alvarellos, que recolle Lidia en Seara. Enhorabuena. E a continuación vamos a proceder a entrega dos agasallos. Se algún neno que queda, non nos preocupe, que temos agasallos para todos, non? Entón, simplemente con decir o nome, pois temos un entrega, non? E nada máis, vamos a proceder a entrega. Santiago Meno Varela. Martín Luis Añel. Mario Meno Varela. Ariadna Casero. Mario, mira. Juan Ferrer. Javier Guerra Gallego. Javier Guerra Gallego. Joel Fernández.
Daniela Paredes Romero. Ancho Fernández Romero. Elsa Samarín Garrido.